As charlas do Xerión, un programa dirigido e presentado por Jesús Suárez. Benvidos outra vez a un programa das charlas do Xerión. Esta vez estamos de novo nestas charlas que estamos a manter cos candidatos á alcaldía da Coruña. As 4 primeiras foron na Fundación 11, no auditorio. Ali falamos con Paco Jorquera, con Xan Xove da Marea, con Miguel Lorenzo do PP, con Inés Rei do PSOE, alcaldesa da Coruña. E hoxe nos desplazamos á sede de Podemos, aquí na calle Cordelería, número 67, bueno, enfrente do 67. Aquí estamos hoxe con José Manuel Sande para dar a coñecer, pois, como facemos últimamente, os perfis máis persoais, porque, como ben digo, sempre unha persoa esconde a un político, e un político esconde unha persoa. Bueno, para min, pois, gústame estar aquí hoxe con José Manuel, que xa o coñecía de antes, cando estaba na Marea como concelleiro de Cultura. Bueno, quero saludar a xente que nos está escoitando agora, que se vai conectando ao espacio, despois que se conectarán máis tarde pola noite ou mañá, ou moitas veces este tipo de charlas pois se escoitan pois cando estás traballando, ben a punto de dormir, ou cando tes un pouco de tempo. Así que nada, benvidos a todos e nada, benvido José Manuel Sande. Que tal, Jesús? Un placer e, bueno, antes que nada, darte as gracias polo convite e por ter a posibilidade de falar, e ademais, como ben decías, de falar de algún modo máis persoal, distendido, e que casi é un punto de inflexión ou algo diferente dentro do que é a campaña, e eso se agradece. Sí, mas eu penso que bueno, no caso na política local, non a política municipal moitas veces se vota máis as persoas incluso que as propias siglas, non? Ou os colores, non pensas o mesmo? Sí, totalmente. Aparte, eu defendo unha política baseada no diálogo, no entendemento. Creo que máis alá das diferencias políticas ou das diferencias de ideario que podan existir, que todos convivimos e todos temos que aceptar moitas das cuestións dos demais, e afortunadamente somos distintos, que esa pluralidade tamén fai o mundo pois moito máis entretido, máis divertido, e polo tanto, bueno, eu creo que todas esas facetas coñecelas acaba sendo, pois bueno, unha grandeza tamén, e como ben indicas, esas distancias curtas da vida municipal que son impensables noutras administracións ou noutros ámbitos da política, pois sí que facilitan moito e fan que efectivamente moitas veces o voto sexa máis persoal, e tamén que a propia acción municipal ou a propia acción política municipal sexa máis sinxela e a veces afastada de idearios, porque hai moitas cuestións prácticas, non? Desde arranxar un bache, argallar unha actividade deportiva, é dicir, toda unha serie de cuestións nas que pois moitísimas podemos poñernos de acordo máis aló das diferencias. Pois moi ben, pois vamos a comenzar este viaxe pola vida de José Manuel Sande. E bueno, naciche no 72, non? Sí, a finais. Sempre fun o pequeno da clase. O 20 de decembro. E aquí na Coruña? Sí, nací en Coruña. Creo recordar, polo que me dixeron, que no Hospital Modelo. E nacín eso a finais do 72. Son Sagitario e coruñés de toda a vida. E todos estamos afincados a un distrito, non? Na Coruña sabes que somos moito de falar da nosa matrícula. Eu considérome do 15.002, onde que temas do destino levaronme ao 15.003 a día de hoxe. Pero ti de que barrio és? De que barrio e que distrito que levas na pel? 15.010. 15.010? Sí, Santa Margarita. Eu vivín prácticamente toda a infancia e parte da xuventude Ronda de Nella, Avenida Finisterre, moi perto do Parque de Santa Margarita. Do Parque de Santa Margarita. Perto, sí. Perto do Gurugú. Perto, realmente onde se acaba de tirar a ponte. Ali nesa encrucillada, nese cruce entre Ronda de Nella e Avenida Finisterre, ali. E despois, ti eres fillo de... Tes os teus pais... Sí, fillo de Anuncia e José. Anuncia, José acaba de morrer, por desgracia, en outubro, con 84 anos, e Anuncia sigue dando guerra. O que vexo que cando falo cos candidatos, bueno, comigo tamén, que aqueles nomes, o nome dos pais eran curiosos. Anuncia no teu caso, non me acordo o nome Miguel, pero era chamativo. A miña nai, pois tamén nomes así que eran moi daquela, non? E seguramente impensables hoxe. Impensables hoxe en día, non? Que van a acabar desaparecendo. Sí, parece, non? Pero
nomes eso con significado, Anuncia, Anunciación, e o meu pai, bueno, José, tamén é o nome máis común que había entón, e nada, e aí teño unha irmá tamén. Ese va a preguntar, che tes irmás? Amalia María, tamén dentro das costumes que había entón, Amalia María levou o nome das dúas aboas que non chegamos a coñecer, que faleceran uns poucos anos antes. Eu son Jesús Manuel, nome do meu pai e do meu avó, así que eso estaba moi de moda, son do 77, así que estaba moi de moda. Curiosamente son José Manuel e ia ser Fernando, porque Fernando era un nome tradicional familiar na familia Sande, e son José Manuel porque acababan de falecer dous irmáns da miña nai, e, bueno, que non vayamos polo lado luctuoso, que estamos falando de repente de moitas mortes, pero bueno, que neste caso son cuestións curiosas, non relacionadas coa propia vida. Me deron nome dous irmáns da miña nai que faleceran en Venezuela e en Australia, datas recentes, pouco antes de nacer, a principios dos 70, a finais dos 60. E nace José Manuel Sande, rapaz, eras eras vos rapaz ou eras moi así alocado e rebelde? As dúas cousas. Penso que tiña bo corazón e seguramente tiña así cousas así de xeneroso, de desprendido, pero era moi travieso. Era tremendo. Supoño que era o que hoxe chaman hiperactivo. Sí, que entón non estaba diagnosticado, pero era tremendo. Sempre tiven como esa doble faceta. Por un lado, creo que unha vida íntima así máis sosegada, aprendín a ler moi pronto e tiña como esas aficións propias de escribir, de ler, de estar escoitando música, de ver películas, e eso podía estar tranquilo, digamos, me sentaba e aguantaba o que me tiraran aí diante cando me gustaba. E, por outro lado, sempre desde moi pequeno, moi travieso, moi traste, e, por exemplo, moi aficionado ao deporte, moi de andar correndo e dun lado para outro. Tiña esa doble vertente sempre e creo que a sigo mantendo hoxe en parte, máis do que parece. Oxe chamaríanlle que tes déficit de atención, ao mellor, non? Sí, pero por outro lado había esa outra parte, non? Que cando estaba atento, estaba moi atento. Entón era así como unha cousa curiosa, non? E creo que todo eso foi, bueno, conformando, son estas cousas que van conformando a túa personalidade. E aínda a día de hoxe sigo tendo esa parte, non? Como de moita enerxía, hiperactividade, moita resistencia, incluso física, e por outro lado, esa outra parte pois máis sosegada, esa vida pois hoxe xa máis de ordenador, de escribir, de ler, non? De disfrutar con cuestións tamén aí culturais. Se te fixas, Jesús, o mellor é unha suma do deporte e da cultura, sin querer, non? Así de esa doble condición, non? A verdade que sí. Claro, en que colexio estudiache? Pois mira, estive nun par de que entón se chamaban guarderías, só fixen un ano do que por entón eran párvulos, non? E estive nun par de guarderías así perto de casa, e logo meus pais andaban buscando así un colexio. Naqueles tempos é verdade que o ensino público, despois xusto da dictadura, nesa etapa da transición, anos 77, 78, 79, tiña así unha reputación, pouca reputación, non? E a maioría de colexios que había na cidade eran ou ben públicos ou privados relixiosos, e nese momento os meus pais falaron dun novo colexio que se chamaba Obradoiro, que era unha cooperativa recén creada por profesores laicos que marcharan de jesuítas do Santa María del Mar, e que era un proxecto educativo así algo diferente, e ali cursei ou estudiei EXB. A EXB foi toda no Obradoiro? A EXB foi toda no Obradoiro, e logo o que entón era BUP-ICOU, digamos, o bacharelato e o curso de orientación universitaria no Instituto Zalaeta. Que coincides con Paco Jorquera? Ele maior camín, sí, xa sei, pero é verdade que é un instituto que sí que ten unha ristra así de nomes históricos, non? Méndez Pidal, non? Sí, o nome real é Ramón Méndez Pidal, e aí confluíron un montón de nomes, eu diría históricos, non? Ademais de toda a zona, os propios diplomáticos de Monte Alto, Carlos Ares, que vai na nosa candidatura, o guionista, bueno, hai un montón de xente que estivo por ali e que tiña que ver tamén coa época, coa zona. Todos eles son maiores que a min, pero quero dicir que cando cheguei evidentemente xa non estaban, pero se falaba deles e, bueno, foi unha época durilla, claro, eu estive no instituto creo que entre 86 e 90, e entón, bueno, foron anos que naquela zona pois tamén había as súas historias, non? Sí, xa Paco tamén falou dese tema, pero unha cousa que, falando da túa parte de EXB, que me chamame a atención, non? E que sendo da zona do 15.010, de Santa Margarida,
Como ibas naquela Coruña dos anos 80, principios dos 80, como ibas ao Obradoiro? Como iba ao Obradoiro? Pois, bueno, foi algo que xurdiu así, que se ocorreu nos pais. Como iba física... Levaban os teus pais? No, Obradoiro era un colexio privado e tiña un montón de liñas de autobús e, claro, estaba en Feáns e entón, claro, desde eu baixaba de casa e xa tiña a parada de autobús desde pequeniño, vamos, recordo ir toda a vida. Entón, agora, de feito, cando visito barrios como Mesoiro Vello, paso por Pocomaco, por Martinete e tal, Birloque e tal, para min, claro, eran barrios que veía todos os días, non? Desde naquelas viaxes en autobús. Además, eu nunca me quedei a comer no colexio, co cal ia e viña e mañá e tarde, ás veces eran 4 viaxes en autobús, 2 idas, 2 voltas, claro. E foron anos así bastante... Os pais de que traballaban? Miña nai era ama de casa, aínda que sempre tivo unha incorrexible afición á pintura e ás manualidades e fixo moitas cousas nese ámbito. E o meu pai traballaba nun banco, foi traballador primeiro de Rumasa, Banco del Noroeste, e logo ese banco pasou a ser de Crédito Inversiones, Banco Gallego, e hoxe é o Sabadell Gallego, digamos, non? Estivo ata o seu retiro. El fora funcionario do Ministerio de Agricultura e logo foi traballador de banca prácticamente toda a súa vida laboral. En ese Obradoiro, non? Nese colexio Obradoiro, que a día de hoxe ainda ten moita cultura deportiva. Sí. Xa daquela era así, aí nace a túa paixón polo deporte, por a parte máis deportiva, dese Sande que lle gusta o deporte, a súa paixón polo que deportes gustaban xa ti? Sempre gustaron moito, gustaba moito o fútbol, o baloncesto e o tenis. O tenis foi unha historia que xurdiu máis nos veráns, gracias a que tiñamos aí como unha segunda residencia por unha historia familiar, un tío que tiña unha casa en Dexo, en Oleiros, e pasábamos prácticamente desde os 4 ou 5 anos ata os 14, 15, todos os veráns completos ali. E aí se forxou máis a afición ao tenis. Claro, eu vivín, pensemos, os McEnroe Borg, que iso foi o que cimentou a miña afición ao tenis. Logo, ao fútbol, comecei a aficionarme e aínda son aficionado da Real Sociedad, porque, claro, cadraron aquelas ligas, aquel equipo histórico de Arconada, López Ufarte, Zamora, aquelas alineacións que... Me acordo do primeiro álbum de cromos, ademais, despois da primeira liga da Real. E entón aí se cimentou un pouco toda esa parte de fútbol, tamén en Obradoiro, e logo especialmente o baloncesto, que quizáis era o deporte que mellor se me daba, e iso permitiu que fora reforzando tamén unha afición tamén polo coñecemento do baloncesto, digamos, non? Eu, ademais, sempre fun de ver moitos partidos, de ler tamén sobre deporte, de ter moita curiosidade. E entón, eses foron os deportes principais, pero me gustaba de todo, porque penso, por exemplo, que agora xa prácticamente non vexo, por exemplo, deportes de motor ou golf, e, sin embargo, sí que lembro, claro, os tempos de Severiano Ballesteros, non? Aqueles tempos tamén, eso, de Ricardo Tormo, Ángel Nieto, moitísimas cousas, non? A propia Fórmula 1, me acordo que me gustaba aquel Nelson Piquet, e, cousas que xa están aí nun limbo e que agora son deportes que prácticamente non vexo, pero, sin embargo, o tenis, o baloncesto e o fútbol sí que sigo vendos. Oxe hai un bo partido, da Euroliga, ademais. Sí, sí. Practicas aí deporte e tal, estás no Obradoiro. Que tal estudiante eras? Porque en Obradoiro, xa sabes, interesaban as notas. Interesaban as notas, pero fíxate que eu sempre fun, creo que unha persoa moi preocupada por aprender e pola cultura, pero non fun exactamente un bo estudiante. Era alguén que iba pasando, tiña que ver así un pouco coa miña forma de ser, como te decía antes tamén, de travieso. Fun moi bo nos primeiros anos e logo era así máis normal nas notas, nunca tiña así tampouco excesivos problemas, e iba así un pouco máis a miña bola. A clase da media. Sí, a miña bola. Destacaban algunhas cuestións en historia, en lengua, en literatura. Me gustaban moito as matemáticas, pero, era a veces aí había máis complicacións, non? E logo fun indo máis claramente cara a rama de letras. Pero nunca fun... Digamos que sempre fun alguén que dedicou moito tempo ao estudio, pero non exactamente o que tocaba estudiar, non? Por decirlo de alguma maneira. Nunca fuche nin cabeza de ratón nin cola de león, non? Estabas aí na mitad. E de eso comentaba, xa estando na carreira, comentaba un amigo unha
unha cousa moi graciosa, dice, Sande sempre está leyendo libros que non son los que le mandan en ese momento, ¿no? O sea, era unha cosa simpática, ¿no? Pero bueno, sempre sí que dediquei moito tempo, non? A ler, a curiosidade, o sea, digamos, o que é o estudio e a cultura en sí, sí, recoñezo que era un neno con moitas aficións e moi curioso. E recordas algunha anécdota graciosa que teñas ahora e que ainda contes cos colegas que pasaron no Obradoiro naquela época, que ademais son historias, bueno, que cando nos pasan de nenos pois as temos marcadas aí con moita lembranza. Infinidade delas, a verdade, Pero non? algún así que digas, que sempre saen nas feas dos colegas ou de tal, e joder, Sande, acordaste daquela vez, que tal? Bueno, me acordo, tiñamos un profesor que nos tiraba borradores e que nos daba por equivocación ás veces, non? Había, claro, aqueles tempos agora se esquece xa, non? Pero había episodios que hoxe serían, francamente, afortunadamente irrepetibles, non? E me acordo que, bueno, que a veces facíamos ata campeonatos así gamberros de a ver a quen castigaban máis veces nalgúna clase, o sea, tiñamos o noso punto tamén así travieso e irreverente, non? Porque a situación se prestaba, non? E de todo. Eu recordo hasta traballos así medio paródicos que presentábamos en algunha asignatura. Bueno, a verdade que o pasamos ben, non hai queixa. O Obradoiro era un colexio curioso que sí que, aparte, efectivamente, como decías ti, das notas e aparte desa formación conxunta do deporte e a parte así máis humanística e a parte da ciencia, non era moi relevante, e conseguiu así un equilibrio ou intentou conseguir un equilibrio rápido desde o inicio entre todas esas ramas. Por exemplo, había unha cousa curiosa, imagínate, naquel momento creo que se empezaba a dar inglés en sexto de XB, pois nós xa o tiñamos desde primeiro de XB, quero dicir, eles tiñan un plan de estudios bueno, homologado pero alternativo, non? E que primaba esa doble condición do deporte e esa idea tamén de men sana e incorpore san, non? O sea, do deporte e da formación a todos os niveis. Entón, bueno, era gracioso, pero bueno, eu sempre fui un pouco da parte, de decirlo, máis gamberra e irreverente da clase, pero tamén formal, non? Había Expulsado algunha vez? Me botaban de clase ou me poñían de pé. Do colexio non? Pero expulsado do colexio non. Bueno, está ben. Entonces, acabas ese XB, decides abandonar o Obradoiro. Sí, un grupo de amigos pois nos poñemos de acordo e falamos desa posibilidade de ir ao instituto, un grupo así, éramos 7, 8, e efectivamente marchamos ao instituto. E a verdade é que eu notei moito a diferencia do colexio ao instituto. Quizáis esa idea a veces que supoño que xogaban entón e siguen xogando agora, non? Os colexios de ter así como unha estrutura casi familiar e de protección, eu notei, non? E de repente, claro, chegabas a un lugar pois que non existían esos lazos, non? Dunha maneira tan clara. Pouco bromos, non? Sí. Había que sobrevivir. Claro, e foi unha experiencia boa no sentido de que eu notei con outros compañeiros que non tiveron esa mesma experiencia, claro, que marcharon do colexio pois moito despois. E eu sí que a verdade é que agradecín, non? E recordo, pois imagínate, a única nevada que recordo da historia da cidade foi en primeiro de BUP, que foi a época del Cojo Manteca e de todas aquelas movilizacións estudiantís contra o goberno socialista de Felipe González, non? Así, recordo, esa é outra, teño recordos tamén eu sempre fui unha persoa que, por exemplo, desde moi pequeno seguía os telediarios, tiña preocupación pola cuestión histórica, política, non? Eso tamén doume de conta agora, no momento que estou recordando, non? A historia que vai en paralelo tamén o que sucedía na historia con mayúsculas, non? Por decirlo de alguma maneira. E todo eso estaba presente, sí. Dome conta cando falo con vos, non? Con todos os candidatos, con Paco, con Miguel, con Xan e contigo, e con Inés tamén, que esa forma de pensar, non? Ese intelecto que leva ao tema da reivindicación, da loita contra os dereitos, os xurde moito no instituto, a todos, non? Sí, a mí dunha maneira non tan comprometida de xeito directo todavía. A min a etapa do instituto é unha etapa máis interiorizada, máis intelectualizada, sabes, que te vas adentrando en cousas, vas aprendendo e formándote pola túa conta e adquirindo esa conciencia política,
pero con certa prevención ao social, ao colectivo, quizáis porque eu foi quizáis a etapa da miña vida que fun máis tímido, por decirlo de alguma maneira, na adolescencia, non? Entón, me costaba máis esa integración, non tiña moitos amigos, era moi sociable, pero me costaba máis a integración en algo colectivo, non? Ese sentido de pertenza. Entón, aínda que seguía a política e iba a algunha manifestación e a cousas, non estaba integrado propiamente nese momento en ningún colectivo. Quizáis ten que ver cunha idea miña tamén de liberdade, de autonomía e de ver non con recelo, pero sí con certa precaución o desenvolvemento dos grupos sociais, non? Como a veces pois se tende a seguir moito a consigna, a non desenvolver a liberdade individual, non? Entón eu aí me introducín nunha tradición despois política pois máis autonomista, máis libertaria, ou que tiña que ver máis con movementos sociais, con activismos, que propiamente, por exemplo, con partidos políticos, non? Que sempre fun pois moito máis reticente, non? E naqueles anos, insisto, tamén porque esa timidez da adolescencia, non? A mí me xurdiu, eu a tantón fora un neno no colexio así, pois bastante espabilado, bastante botado para diante, e, sin embargo, tuve unha adolescencia máis tímida, e aí me levou, supoño que a desarrollar tamén certa capacidade de análise, de observación, creo que me axudou, non? Entón, observo, polo que falo contigo, que as contradicións da miña vida, ou os elementos así que enriquecen e se fusionan, estaban desde o principio, de alguma maneira, non? Sí, un pouco o que vexo ahora ao falar contigo. Sí. Nese momento, nesa adolescencia, non? Porque empeza a xurdir, a ter as inquietudes, incluso pois falabas que coñecías a moita que gustabas de falar coa xente, pero tiñas unha timidez, non? Empeza as ganas de salir de festa, ou non? Sí. Como era esa festa de Sande? Por onde solías andar? Cal era esa Coruña que recordas? Locales de referencia? Cando eras xove, non? Pois mira, empezaría a salir así, dunha maneira así a máis consistente a partir dese segundo debut, por aí, terceiro xa, sobre todo, non? 15 anos, por aí. Claro, eu sempre era o pequeno, pensa eso, non? Era o pequeno da clase. Entón, recordo menos, as discotecas existiron, pero sempre menos, a verdade, non? Sempre fomos máis de bares, logo de pubs e demais, e recordo moitas zonas da cidade. A máis consistente, xa ha pasado o tempo, a Rúa Compostela, que hoxe non ten ningún bar. A Rúa Compostela ali podía estar... Sí, a Rúa Compostela estaba o Compostelano, estaba Casanrique, estaba Asturias, o Marván, e nós creo que pasamos por todos. Me acordo de estar no Compostelano ata que pechou no 94. O pechamos nós, literalmente, vamos, o sea, sacamos a hombros o dono ali como despedida e recordo eso, Casanrique ata o final, no Marván parábamos moitísimo. Logo, os anos así un pouco de efervescencia de San Juan, os primeiros anos da Rúa San Juan e da Cidade Bella, tamén íbamos moitísimo. Que local na Cidade Bella? Pois o Moreta, o Patio, o sea, vexo que eras moito de bares, máis que de pubs, non? Sí, logo acabábamos nos pubs, pero eu creo que éramos moi falangueiros e aínda que algún bailaba e tal, e xa era un grupo bastante mixto, éramos algo máis, quizás un pouco máis de rapaces que de rapazas, pero bueno, xa había rapazas, porque que curioso, aínda sigo vendo moitos grupos unisex, non? O sea, aínda hoxe, non? E entón era lo máis frecuente, non? Pero no noso sempre hubo así rapazas, e logo xa, bueno, na universidade de maneira, na etapa xa da universidade, casi todos dunha maneira definitiva, non? E sobre todo neses anos, xa te digo, foi sobre todo anos de bares, e logo sí que parábamos tamén polo Orzán, pero recordo moito e con moi bons recordos eses anos da Rúa San Juan, da Cidade Bella e da Rúa Compostela, que isto xa se estendeu ata a madurez, vamos. Gústame falar disto, porque vendo os candidatos, se pudésemos facer un perfil político para que xente que nos oiga en función dos bares que paraban, teño claro, pois mira, pois Paco Jorquera paraba pola Traída, polo Gran Casino, que iba pouquiño, pero era o que coñecemos como punto 3. Xa en Xove, pois dito que el levaba a festa encima porque el estaba sempre subido a un escenario. Inés, Miguel Lorenzo, pois, bueno, iba máis do cena do ensanche, tal, era de salir moito. Inés era moito do Grietas Retro, co cal era unha zona un poquinho máis pija, e xa vexo que ti eras máis de trote, de bares, de tapas, e de igual xogar o futbolín,
echar uns dados, incluso. Sí, é unha cousa que se bota en falta, por certo, que cada vez hai menos futbolíns e sí que nos gustaba. E logo, xa digo, eso, moito bar. Non quita que algúns dos locais que mencionaches tamén íbamos algunha vez. Sí, Teño ido todos, non? algunha vez a Punto 3, algún concerto incluso, algunha discoteca, unha época así máis adolescentes que parábamos na playa, non? Que entraría, pues, no que decías, así como algo máis pijo, aínda que había su punto moz e tal, non? Pero bueno, e logo en algún dos pubs que mencionabas tamén, pero bueno, fomos así bastante abertos, bastante plurais, e logo xa nun momento determinado, xa estando na universidade, de empezar a parar así en lugares tamén así máis, a veces, pues, máis singulares, non? Recordo que eu creo que non coincidiría con vos en ningún, porque eu iba ao Tambo, ao Fan House... Eu ao Tambo teño ido, por iso digo que... Cero. Claro, nun momento dado eu empecé a ir a bares, tiña así varias pandillas e algúns que xa tiñan máis que ver como eventos artísticos, culturais da cidade, ou que había así máis ambiente musical e demais, non? Eu fun aí desenvolvendo desde sempre, ademais, moita afición polo garaje, polo rock and roll, polo punk rock, non? E entón eso tamén foi determinando, non? O sea, é dicir, a música sempre foi un elemento da miña vida que parecía estar, non estar, ou que non lle dabas un protagonismo, porque eu me considero unha persoa tolerante e non tiña problema en ir cos meus amigos, sabes, a outro tipo de locais, aínda que houbera outro tipo de música, pero, sin embargo, logo, cando te vas definindo, ou que te vai quedando moi claro o que te gusta e o que te gusta menos, pois, nese caso, sí que fun tendendo xa, entón, chegando a cousas xa, pois, templos tipo Mardi Gras, non? Que, ao final, acabas indo a centros de concertos ali, e logo, pois, definindo, pois, tamén, bueno, os teus propios ambientes, non? E xa pasados uns anos empezo a militar máis, pero a militar máis en centros sociais, non? En centros autoxestionarios, facendo moita actividade, xa así sendo con 20 e tantos anos, non? E aí recordo Mil Lúas, o Atreu, non? Varios locais, varias experiencias que houve así, e aí sí que empezábamos a parar xa, pois, noutro tipo de locales, non? Entón, bueno, recoñezo que me considero nese sentido unha persoa aberta que parou en moitísimos e variados sitios da cidade. Sí, finalmente, ao final, esa mentalidade, creo, aberta, influiu para que acabase indo a moitos lugares. Te mencionaba antes os máis habituais como Pandilla, non? Pero logo, bueno, eu a verdade é que me sinto cómodo en distintos lugares, non teño problema e me adapto un pouco ás persoas coas que vou, chegado o caso, non? E sigues conservando moitos amigos da época daquela? Sí. Ou foronse perdendo moitos? No, que se foi perdendo moitas veces, por desgracia, é o trato, no sentido de non verse con tanta frecuencia. Bueno, eso é normal, non? Claro, esa lei de vida. Pero creo que agás na etapa política, no mandato 2015-2019, cando fun concelleiro de Culturas, Deporte e Coñecemento, que aí sí que, a verdade é que era dificilísimo manter a relación, non? Con amizades, familia, falta de tempo absoluta. Sin embargo, sempre tratei máis ou menos, non? Foise perdendo algo de trato co tempo, de trato físico, digamos, pero sí, manteño as pandillas que tiña. E recordas a túa primeira moza? Me acabas de dejar volado. Dicen que os primeiros amores nunca se olvidan. Quizá porque somos moi pequenos e non... Sí, aparte eu fun así de mozas, de ir enlazando mozas, non? O sea, bueno, pero a primeira sempre é a primeira, non? Recordas, lembras? Sí. Era para ver se esas cousas sempre marcan, non? Sí, marcan. E logo eu fun de mozas, a verdade, porque fun enlazando así parellas e recordo, a partir do momento que empecé a ter mozas, poucas veces na miña vida deixei de telas. Ese é un auténtico broken heart aquí, José Manuel Sanz. Non o digo con arrogancia, sino que non había moitas pausas polo medio, non? Estaba servido logo. Non, me separaba e bueno, e a veces, pues, non moito tempo despois, pues xa tiñas novas parellas. É totalmente coherente coa vida de vales que levabas. Efectivamente. Non é unha incoherencia en ese tipo de... Efectivamente. Ese instituto, depois chega a universidade, non? Chega a época da universidade, ti estudiache filoloxía española. Tiñas claro que querías facer a selectividade e ir por aí, ou foi un pouco descarte, ou que tiñas na cabeza? Era home de letras, e tiña na cabeza... pensaba moito no xornalismo, pero por outro lado tiña a idea de que
as carreiras de humanidades podían permitir unha formación que me daba a impresión de que podía ser máis sólida. Entón, sí que tiña na cabeza o tema de xornalismo, pero claro, había unhas notas así de corte moi altas, tal, e foi unha idea así que desdeñei e pensei eso, na filoloxía, comecei en filoloxía inglesa, acabei española, fixen o doutoramento, me especialicei, curiosamente, con outro candidato como profesor, con Alternativa aos Veciños, chama Paz Gago, foi profesor meu de teoría literaria e literatura comparada, que é a miña especialidade no doutoramento, e aí, e creo que é unha das claves que é necesario apuntar, aínda que era unha afición que levaba desde sempre, aí é onde empezo a conectar co cine. Empezo a traballar no doutoramento nas relacións cine-literatura, e o cine, que era como a miña gran pasión desde a adolescencia, e incluso coa idea de facer cousas, pois acaba como tendo unha importancia moito maior que a filoloxía, e na que a filoloxía, no sentido de preocupación pola linguaxe, afición pola lectura e demais, me vai acompañar sempre, non? E vai ser fundamental incluso a hora do meu traballo relacionado co cine, o traballo sobre narración, incluso escarceos como guionista, en algunhas películas e en algúns traballos, non, que chego a facer. E esa, pois, bueno, é unha etapa tamén de formación e que ten que ver co que falábamos agora tamén, unha etapa de bares, de descubrimento de vida e de moitísimas cousas, non? Unha etapa tamén das que recordo con máis sagrado da miña vida. Costouche a universidade, o levache ben? A min, eu estudiei Enxeñería Informática, costou o seu, porque aí cando empecé a descubrir pois, o que era facer un Erasmus na túa propia cidade, sabes? Claro. Entonces, como levache esa época universitaria? Tranquila? Levouche máis tempo do normal? Leveilo con tranquilidade, non me esforcei moito, recoñezo, ata o final, no doutoramento, sí, aí sí que, e no ano final de carreira e logo no doutoramento, sí que había un punto de exixencia, de perfeccionamento, que te vas adentrando e querendo xa explorar de verdade determinadas cousas. Aí sí que eu considero que teño unha, digamos, unha atracción pola ilustración, pola cultura aí total, non? E de querer saber sempre máis. E sin embargo, non recoñezo que eses anos foron máis de formación na parte humana, non? Lle dediquei moito máis tempo, por eso a frase que decía antes do meu amigo, non? De sempre estaba leyendo los libros que non correspondían ou outras cosas, non? Porque realmente a carreira era como algo complementario, non? A pesar de ter como unha vocación decidida, no sentido de que sí que creía que eran cosas que me interpelaban, o que estaba estudiando, non? Entón, foron anos moi completos nese sentido e que os estudios, pois, bueno, eran unha preocupación, pero tamén é de recoñecelo relativa, non? E bueno, máis ou menos fun a máis na carreira. Ao principio foi unha cousa así que eu tamén veía con certo escepticismo. Eu sempre fun aí como alguén que cuestionaba, bueno, tiña a miña parte irreverente, non? Alguén que cuestiona as estructuras, non? E entón, a universidade he de recoñecer que me pareceu un pouco decepcionante desde o inicio, non? Sí. No sentido de que non me aportaba todo o que eu buscaba ou o que eu pensaba previamente. Entón, bueno, logo sí que cando fun entrando máis en faena, sí que hubo cousas que me cautivaron máis e que fixeron adentrarme con máis profundidade. E aí, bueno, quedei contento. Logo estive en un tempo, fixen o doutoramento e estive en un tempo ali como un pouco como freelance, traballando, colaborando, organizando cousas na universidade tamén, no servicio de medios audiovisuais, traballando en congresos, levando temas de comunicación. Empecé a colaborar tamén nesa época en prensa e aí se foi desenvolvendo un pouco o que foron sempre as grandes preocupacións da miña vida, toda esa parte cultural en global e sobre todo, xa fun adentrándome máis no cine. E cando eso finalizas, te desvencellas totalmente da parte da universidade, porque como ben estabas contando, pois traballaste ali durante un tempo, non? Sí. Sales de aí... Chego a contemplar a posibilidade de traballar ali, pero hai como unha tentación en min de non deixarme manexar ou estar sometido a unha institución que me parecía moi xerarquizada, ademais, e entón, inmediatamente a miña reacción, bueno, inicialmente eso, traballas de freelance, pois exerces así ocupacións varias tamén, pero fundamentalmente esta parte que te decía, de levar cuestións de comunicación, de colaborar en medios diferentes, pois, por exemplo, mira, eu fui un dos primeiros colaboradores de La Opinión,
na recén nacida opinión. Nesa época, nos primeiros tempos, nos primeiros meses do xornal, tiven unha historia do cine na cidade por entregas, non? Que publicaba así cada domingo, unha doble páxina, que me incluso deixaban meter bibliografía e apuntar cousas casi con carácter historiográfico, pouco menos, non? E aí vou, bueno, un pouco buscando o meu camiño, desenvolvendo, e xurde a posibilidade de colaborar coa Filmoteca de Galicia, entón chamada CEGAI, no? Centro Galego de Artes da Imaxe, ata aí nada, se chamaba CEGAI, e empezo a coordinar cursos con eles, me encargan ciclos, textos, ao mesmo tempo comezo a escribir textos para outra xente, en libros colectivos e demais, e, bueno, vou facendo así como unha pequena carreira como historiador, máis historiador que crítico cinematográfico, non? Sempre máis de investigación, aínda que tamén chego a facer crítica, de feito, anos despois chego a colaborar durante 3 anos no A Vivir, da SER, en Radio Coruña, con Teba Chacón, non? Coa sección de cine, e sempre teño aí como moitas tarefas, non? Na parte de cine eu me dediquei desde a programación, a produción, a escritura, a dinamización de proxectos... Pero esa entre comillas, loucura, non? Polo sí. cine. De onde ven? Hai algunha peli que che marca? Hai algo que os teus pais veían e tal? Hai algunha peli que dis, wow? Cal é a túa peli fetiche? Non en concreto, fíxate, é unha pregunta dificilísima para min. Ese tipo de preguntas son dificilísimas para min cando é algo que me apela tan directamente, porque realmente vexo que ven dunha historia moi amplia, non? Os meus pais, por un lado, eu lles agradezo infinitamente que me permitiran, desde moi pequeno, ver todo tipo de cousas, a veces incluso, outro día leía un libro de Tarantino sobre a súa infancia e me sentía bastante representado, non? Porque cousas que hoxe serían impensables, me deixaban ver, pois me acordo, cando tiñamos 13, 14 anos, había cando era Pilar Miró, directora da Televisión Española, unhas sesións golfas que se chamaban Cine de Medianoche, que eran películas prestixiosas, pero duras, e que non podían consentirse para nenos, non? Digamos. E eu con 13 14 anos me acordo que era o único da clase que as veía, non? Un rombo. Sí, bueno, como rombos, non? Antes, non? Sí, pero neste caso eran películas como Perros de Paja, Deliverance, películas tamén eróticas, algunhas, e recordo que creo que se pasaban os venres pola noite e os luns sempre me preguntaban os compañeiros pois as cosas que preguntaban nesta época, si se veían tetas, si había desnudos, non? Si había palabrotas, si había violencias e tal, non? E se sorprendían, porque moitas veces, claro, eran películas boas, pero que tiñan máis que nada dureza, contundencia, ou que trataban temas complexos, non? Eu digamos que xa desde moi pequeno fora vendo todo tipo de películas e me fora metendo dunha maneira que realmente estaba interesado polo tema, falando claro. Como digo, os meus pais facilitaron esa afición, porque eu recordo mercar a miña primeira revista de cine, un Fotogramas, pois no ano 86, con 13 anos, claro, e a partir de aí todos, sabes? Tiñas vídeo na casa? Sí. E entón recordo eso, de ver moitísimas películas, tiña uns primos tamén que alquilaban un montón de películas as fins de semana, veía ali, quero dicir, foi como un proceso de formación así en progresión e que na adolescencia, nesa etapa así que, bueno, que te vas formando, que vas sabendo por onde queres ir ou non, e desa etapa así máis de timidez e por momentos máis recollida, que fun desarrollando dunha maneira moi clara. E, curiosamente, empecé a ler moito sobre cine tamén. O sea, ese afán de saber fixo que empezara, ademais deso que decía, con 13 anos xa revistas, pois con 14 ou 15 xa libros de cine. Entón, claro, era algo que me iba acompañando, non? Ao mesmo tempo que me gustaba pois, a cultura en global, a música, a literatura, etcétera, etcétera, había esa parte tamén do cine que estaba omnipresente, e os meus pais consentiron en todo momento, o digo así como con desfachatez, consentiron en todo momento a miña afición, entendendo que eu, bueno, veía esas películas, creo que no momento, por exemplo, daquel Cine de Medianoche, con certa mentalidade adulta xa, sabes? O sea, que realmente tiña unha formación así avezada, non? Ou algo precoz, non? E entón, bueno, isto se desenvolveu totalmente e entón na etapa da universidade e despois xa realmente vai alcanzando visos de especialista, non? Empezo a estudiar, a meterme a fondo con moitos temas, non? Fundamentalmente cine español, logo cine galego tamén, temas de documental, de historia do cine. Pero unha pregunta, pero a filoloxía hispánica, sí, pero a orientación desa carreira pero non ten que ver co que fixeche, é dicir, gracias a túa inquietude na adolescencia, na xuventude, levouche pois
pues aprender a ser crítico, porque a filoloxía hispánica pues, te dá esas capacidades non técnicas de escritura, de análise, de tal, e permítese potenciar o que realmente ti querías, non? Sí, e ven acompañado, como decía antes, dunha asignatura que era emblemática, que era esta de teoría literaria e literatura comparada, que, por exemplo, permitía comparar literatura, cine, as súas relacións, e permitía traballar un pouco coas que eran dúas das paixóns da miña vida, por decirlo de algún modo. Entón, aí é onde eu xa dou un salto, pois eso, máis teórico, historiográfico, e é cando me solto e decido, pois eso, xa con carácter máis freelance, empezar a dedicarme, non, ao estudio do cine, sin descartar nunca a práctica, porque eu neso sí que me considero unha persoa inquieta, non, que intenta, pois, explorar outros camiños, que non se conforma, ou incluso, pois a verdade, eu non é que me aburra rápido, pero necesito estímulos, non? Entón, eso sempre, claro, sempre axudou, non? Digamos, ter preocupación por estas cuestións artísticas, culturais, que non quita que, por exemplo, que falábamos antes da afición deportiva ou afición a outras moitas cousas, que non as descuidabas tampouco, non? O sea, que ao mesmo tempo seguías nesa liña, non? Vas avanzando, bueno, xa vemos que xa realmente está Sande xa construído como persoa, como parte profesional, como a parte máis laboral, pero ti tes, que che preguntaba antes, algunha película referencia para ti, algunha que digas a que máis viches, por exemplo, non vou decir unha, a que máis viches? Non sei, mira, fíxate, outro día falaba cuns amigos que, bueno, teño un amigo que escribiu un libro sobre Vértigo, a película de Hitchcock, e vi unhas 80 veces, non? E outro día había unha entrevista con Charlie Sheen que decía que vira Tiburón 75 veces. Eu non sei cal é a película que vin máis veces. Quero dicir, hai moitísimas películas que me gustan, autores do máis variopinto, e de verdade que é unha das preguntas máis complicadas, porque me gustan desde cineastas máis de autor, un cine máis de vanguarda, máis complicado, a cineastas hiperpopulares, non? E grandes clásicos de Hollywood ou xente, pois eso, do cine español ou de calquera lugar, non? Me considero neso sí que unha persoa cun gusto amplo e con miras abertas, sabes? Con unha mentalidade aberta. Eu son capaz de ver desde unha película experimental longuísima e ter a paciencia de estar aí, non? E ver que hai aquí, sempre que haxa algo, evidentemente, a películas comerciais, industriais, ben feitas e que me convencen. Conformeime con moitísima xente, fundamentalmente no cine clásico, logo empezas a ter devaneos por un cine máis de autor, non? Ou un cine pois máis de exploración de formas, máis rompedor, e, sin embargo, recoñezo que despois convertíme nunha especie de herencia ou amalgama de ambas cousas, non? Entón, aí, bueno, infinidade de cousas que me gustan, claro. O sea, eu son capaz de ver pues, desde películas de Howard Hawks, de John Ford, de John Carpenter, de Sam Peckinpah, a El espíritu de la colmena, que seguramente é unha das películas que tamén vi máis veces, ¿no? A película de Víctor Erice, e, bueno, infinidade de cousas, non? E logo, bueno, chega ese momento, xa entrando no século XXI, que xa me vinculo, non, a Xunta de Galicia, a Filmoteca de Galicia, o que era entón un Centro Galego de Artes da Imaxe, CEGAI. Estou uns anos de colaborador, logo entro en plantilla e comezo a traballar de programador. Esa é unha etapa xa pues, moi fructífera, porque empeza xa todo isto que estamos falando se concreta absolutamente, non? Acompañado de outras moitas cousas, sigo colaborando en prensa, en revistas, sabes, como conferenciante, en 50.000 cousas, pero xa esa etapa da Filmoteca, na que levo prácticamente 20 anos, e como colaborador máis de 20, é a etapa seguramente na que todo ese coñecemento pues, se solidifica, non? Se xunta e resulta así moi estimulante, especialmente os primeiros anos foron nese sentido moi ricos. Pois eu xa, a mí encántame o cine, pero desde que perdín a vista, pois teño aí unha crítica aí sobre a sociedade, como se fai o cine a día de hoxe. Por exemplo, outro día, vouche contar para que vexas a miña opinión, xa que ti estás moito metido neste mundo e tal. Outro día iba a ver As Bestas. Ver As Bestas para unha persoa cega é prácticamente imposible. Non hai audiodescripción. Eu non entendo que a día de hoxe, no siglo XXI, non se faga audiodescripción de maneira obligatoria en todas as películas que se fan neste país. Xa. Non entendo, sabes? Porque eu penso que debe haber subvencións suficientes ou deben de darse as subvencións ás películas para que unha parte dese presuposto vaya destinada a facer audiodescripción.
para min resultoume totalmente imposible seguir as bestas. No, totalmente de acordo, porque esas son cuestións a máis que eu creo que xa que hai unha maior sensibilidade deberían aplicarse. Debería de aplicarse, porque eu pensei que iba a haber, de verdad, pensei que sinceramente que iba a ter audiodescripción. Eu puxen a película e non aparecía audiodescripción. As bestas é unha película con moitos silencios, Claro. con moito de paisaxe, non moito tal, Sí. Costoume a min, pero non me enterei casi. Claro. Entonces, eu deixei moito de ver o cine por eso. Era moito de ver cine, moito. E veime totalmente desvencellado do cine polo tema da audiodescripción. A min, claro, noutro orde de cousas, o único momento en que quedo desvencellado do cine é coa política. E cambiou a miña percepción do cine, a política. E, curiosamente, foi un momento en que empecé a ver, regresei a películas máis populares, máis comerciais, máis sinxelas, e regresei a certo cine con formas clásicas. E logo da pandemia e xa co regreso ao traballo volvín a ver un pouco todo tipo de traballos, non? Pero bueno, creo que tamén forma parte da miña concepción da vida, non? De como ir alternando unhas cousas con outras e tratar de ter unha visión ampla de todo iso. E con respecto ao que diste, totalmente de acordo, non? Eu creo que nos, por exemplo, no traballo sempre fomos ou tratamos de ser sensibles, non, a esas cuestións e tratar de aportar, digamos, todo o que permita que todo o mundo poda acceder, non, a cultura, neste caso unha película, pero realmente a cultura en sí, non? E que creo que é un dos grandes retos, non, da nosa época. E unha das cousas, desgraciadamente, na que España todavía ten certo retroceso con respecto a outras partes de Europa, non? Na que non está asumido esa integración do mesmo xeito, non? Aínda que está vendo pasos, non? Eu estes últimos anos estiven nas axudas do Ministerio de Cine, concedendo subvencións, e ves que, bueno, que os proxectos van contemplando e as propias administracións van contemplando progresivamente máis instrumentos de integración ou máis mecanismos, non? Pero que hai que dar máis pasos todavía. Sí, eu penso que ten que estar legislado. Sí. Ten que ser obligatorio. E cando algo pasa a ser obligatorio, cando se fai, por desgracia, é así. Sí. Sabes, obligas a que ten que ser accesible para todo. Lengua de signos, tal. Cando obligas, seguramente faise. Pero bueno, ese é outro debate que pode ser moi longo, Sí, sen dúbida. Decías que me gustaba moito a música. Tiveche algunha banda, un grupo ou non? Ou non? A música máis ben que te entra polas orellas e pouco máis? Sí, aprendín a tocar a guitarra por unha vez que fixen así unhas experiencias que tiven de actor, que fixen café teatro e intervín así en algunha curta, incluso fixen algunha película documental como protagonista, e chegar a aprender nunha destas experiencias tamén desta cousa miña de buscar experiencias novas, non, constantemente, pois chegar a aprender así uns acordes de guitarra e tal, pero sempre foi unha afición máis contemplativa. Unha afición, sí, máis de seguimento. O sea, aprendiche por temas do guión, máis que por outras cousas, non? Nese caso, sí, aprendín por temas do guión, pero tamén por recoñecemento da miña incapacidade, non? Un tamén trata de facer as cousas que sabe que pode facer ou que intenta algunha vez e ve se saen ou non. Entón, nese sentido, a verdade é que foi algo que sempre me gustou e é, diría, a disciplina artística que me parece máis xenuína, que atrapa sin necesidade de ningún tipo de intelectualización, de codificación, de nada, non? E sempre me gustou moitísimo o ambiente musical, non? Eu me sinto nos concertos, bueno, como transportado, non? De alguma maneira. E eu teño estado en miles de concertos con pogos e, bueno, e que con frenesí de corpos, e a verdade é que é un tema que sí que me dá a impresión de que esta corrección positiva e esta capacidade de civilizatoria que temos hoxe vai deixando, teño a impresión a veces, un segundo plano, non? O punk e a música así máis salvaxe, non? Totalmente. Que tamén é unha cousa a reflexionar e que daría para un debate tamén bastante longo. Pero foi así, progresivo, non? E un momento determinado, incluso me xurdiu máis vía movimentos sociais de organizar e axudar a organizar tamén bastante programación, non? De todo, desde cruz, de música experimental, de garaje. E entón, bueno, tamén me fun metendo así dunha maneira de dinamizador cultural, non? Mais nun ámbito autoxestionario, digamos, non? Sin ningún móvil económico nin nada, pois tamén organizando, que creo que tamén é unha das
cousas que me cautivan nesta vida, non? Que é esa capacidade de xestionar, de organizar cousas relacionadas coa cultura dun xeito amplo. E na música aí me metín e tamén, claro, acabas quedando aí atrapado, non? E cal foi o último concerto que fuches? Sexa O cal sexa. último concerto que fun. Que pregunta, nunha época que vivimos o día. Sí, claro. Cando foi? Te atrapa o minuto, non? Xa non sabes o que está máis Sí, cerca. sí, non, tería que mirar. Tería que mirar, non? Co cine a última vez que fun con Neno, non? A Momias, pero concerto... Fun a concertos este ano, a Garufo e a Mardi Gras, pero non me ven agora concreto. Bueno, pois cambio xa pregunta. Cal foi o último concerto que realmente sorprendeuche? Mira, te vou a decir varios. Sorprendeume unha vez, no ano 2007, estaba por un tema de traballo en Barcelona e cadraba co Primavera Sound. Estaba en unha mostra de cine de Barcelona e estive nun escenario estupendo que estaban Patti Smith, Sonic Youth e logo estaba Wilco. E me estaba quedando, estaba canso, tiña que irme ali, todo era, bueno, xa sabes como é, Primavera Sound, todos estes festivais que te clavan unha pasta por todo e a economía era outra, entón, bueno, estas cousas. E entón, de repente, saiu Wilco e ali me levantou o ánimo, non? Foi unha destas veces así impactantes, non? Que te levas unhas sorpresas da tua vida. Pasoume no cine varias veces tamén, incluso con películas como El sexto sentido, La piel que habito, que de repente como que descubres a capacidade de sorprenderte de novo, non? Como se foras un neno, non? Que quedas aí sorprendido e descolocado, para ben, ademais, non? E na música sucedeume moitas veces, dunha maneira así, eso, de conmoverme incluso, e logo ocasións divertidísimas. Recordo, non sei, os espectáculos interactivos dos Fleshtones, non? O sea, que os vin varias veces, de mobilizar casi o público, non? Recordo ver a The Godfathers na illa de San Simón, que creo que foron os últimos pogos que vin, que saltaban gafas e de todo por ali, non? Non as miñas, afortunadamente. E logo eso, o sea, infinidade de cuestións que sí, que de concertos que me sorprenderon aí musicalmente. Eu aí tamén me considero unha persoa ecléctica ou polo menos aberta, sabes? E trato de estar ao tanto, non? De cousas diferentes, pero xa digo, a cabra tira ao monte e aparte esta garajera puncarra está aí máis presente, non? A mí sorprendeu o último que me sorprendeu, que é un concerto moi pequeniño, foi na Casa das Crechas en Santiago, foi de Catuxa. Non sei se coñeces. Sí, só. Pois foi unha rapaza que ten aí medio argentina, medio galega, que vive nun pobo ela sola, ali estilo As Bestas. E gustouche, sí. Sí, fai unha mistura entre música dali, da Argentina, con música galega, canta en galego, vai vestida como de gaiteira. Claro, pareceume moi original, sabes? Ali gustoume. Que me trae a cabeza, mira, agora sí que me acordo, Fillas de Casandra, que as vin na Fundación Luis Seoane e que tiñen unhas letras tremendas, non? Eu xa coñecía letras súas porque en plena campaña un dos primeiros actos que fixemos así públicos eu pinchei música ali no Polvorín, en Monte Alto. E sí, eres desa zona. No 38, ali al lado, hai unhas casas altas ali al lado. E viviches moito tempo ali? Pois non, vivin con 1 ano e medio, pero a miña avoa viveu ali moito tempo. Ali había unha carnicería onde está Polvorín. Había unha carnicería. E arriba no primeiro... E seguiches indo por ali? Moitísimo, moitísimos anos. Eu fun, cando abriu o Polvorín, eu fun ali facían, ali empezou Super 8, Ángel Rueda. Me acordo, e Fernando Pujalte, sí. Empezaron, porque eu coñecía moito a Ángel, que era o mozo dunha amiga miña, e empezamos a ir ali, éramos 5, 6, proxectando películas. Fixen unha película con eles. Ah, sí? 50 años en el andamio. Que era unha secuela, bueno, unha secuela non, unha continuación de eles descubriran... Pero ese se proxectou nun museo. En moitos sitios, sí. Pero no museo creo que me recordo. Sí, eles redescubriran unha película chamada El andamio de finais dos anos 50 que se fixera en Coruña, unha película máis moi forte, incluso social, políticamente, que narrativamente tamén era potente e que contaba a historia dun obreiro que caía un andamio, unha película que trataba temas da guerra civil, do republicanismo, bueno, e era unha película que fixera xente de Coruña. E entón, 50 anos despois, me chamaron para facer 50 años en el andamio, que era un regreso a esa película a través das testemunhas dos que a fixeran. Que bon. E Ángel Rueda era o director da película e Fernando Pujalte era o fillo do protagonista da película dos anos 50. Entón,
nos descubriu, nos abriu camiño para falar con todos os que interviñan na película, descubriramos o director da película que se chamaba Rogelio Amigo, que si se afincara no cine español e traballara no cine español e vivía en Madrid, fomos a buscalo, bueno, foi un documental así apasionante, a verdade, se fixera con motivo en 2008, con motivo do centenario da cidade, do 8º centenario da cidade. Pois eu os coñezo E eu empecé a tratar moitísimo a Ángel e a Fernando e a verdade que son amigos de ambos. Pois eu fai moito que non vexo Ángel, pero desde que comenzaron ali no Polvorín, naquela época que era unha época moi boa do Polvorín, vimos moita xente. De feito, vimos Eu ali vinos algunha vez tamén. Fernando, os seus pais habían gañado un viaxe a Cabo Cañaveral. Sí. Vin o vídeo, o vídeo, a película do Super 8, claro. No Polvorín, fai aquela, é moi curioso, non? Ver un vídeo doméstico de Cabo Cañaveral do Apolo, non? O pai de Fernando, José María, era un tipo fantástico, foi xerente da universidade, era unha persoa que daba gusto falar con él e con inquietude, ademais tamén artística, cultural, e bueno, a verdade é que, bueno, eu creo que Fernando e Ángel aí forman parte dos heróis culturais que ten a cidade, non? A xente que se organiza e que sabe facer cousas chulas para todos, e ademais desde a parte cidadá, non desde as administracións, non? Esa parte, bueno, ahora vamos a esa parte de Sande, non? Que vai avanzando o tempo e, bueno, chega un momento en que se vencella, non? Como contacta contigo, pois, bueno, eu te coñecín por o tema da Marea, non? Por o tema de que os presentades, un grupo de rapaces ou non tan rapaces, non? Que decide dar un volco total á política desta cidade. Como chegas ti a Marea? Como chegas aí? Como chegas, Sande, a aquel proxecto? Realmente son un dos fundadores. Eu formo parte dun grupo xeracional, unha xente que, como digo, vimos máis de movimentos extraparlamentarios que non tiñan nada que ver coa política representativa e estábamos máis en centros sociais, organizando actividades e cousas para a nosa conta. E nun momento determinado, cando xurde tanto o 15M como a propia aparición de Podemos, comezamos a plantexarnos a posibilidade da política representativa, a posibilidade de que, que efectivamente se pode chegar ás institucións e provocar cambios ou transformar a sociedade desde aí. Entón, a inicios de 2014, un grupo de 7 persoas da cidade xa temos unhas primeiras reunións nas que empezamos a falar desta posibilidade. Unha delas acaba de asinar o manifesto de Podemos e comenta a posibilidade, non, de que isto poda ter unha traslación na cidade, non? É o momento en que ademais comeza a falar logo despois dos círculos, non? E do crecemento, digamos, a todas as escalas, non? Como momento político de Podemos. Naquel momento tiñamos varios deles tiñamos unha televisión por internet que fundamentalmente xa era sobre reflexión política, eran debates e entrevistas que se chamaba Galiza ano cero, e o punto de eclosión definitivo, digamos, e que dá lugar á creación da Marea acaba sendo un debate que creo que se fai en maio dese ano de 2014 sobre municipalismo na Casa Tomada, nun local, non, que había así tamén autoxestionario ao lado da estación, alugado, e ao lado da estación de tren, de ferrocarril. E inmediatamente isto dá lugar a unha serie de reunións nas que cada un empeza a chamar a xente que poida estar interesada e nese verán se desenvolve a Marea, co cal eu son unha das persoas que está desde o principio en primeira liña. Nese verán, sobre todo de 2014, nos plantexamos un mínimo de sinaturas ou de apoios e é aí cando vemos que realmente hai un respaldo e unha opción de cambio no sentido de que hai unha ilusión de transformación en moitísima xente, non? Na sociedade, que hai un descontento, unha indignación con cosas que están sucedendo e que pode haber unha posibilidade de transformación, non? Dunha maneira absolutamente, a verdade é que hei de dicilo, desinteresada, altruista, xenerosa, toda a xente que eu coñecín na Marea empeza a desenvolver ese proxecto, vai crecendo e, para a nosa sorpresa, por que non dicilo, se acaban gañando as eleccións e gobernando, non? De 2015, as eleccións de 2015, se perde por uns votos co Partido Popular, pero, realmente hai unha maioría progresista e a Marea Atlántica acaba gobernando con 10 concelleiros. E a partir de aí, sucede esa posibilidade por vez primeira, eu creo que de desenvolver políticas diferentes na cidade. Ou ver algúns atisbos, quizáis, na etapa de bipartito de 2007-2011, nalgúns temas que sí que houber algunhas políticas algo diferentes, pero eu creo que isto era xa
a aplicación de políticas diferentes en todos os ámbitos da xestión pública, e que creo que, bueno, eu estou orgulloso, creo que deu resultados bons en moitas áreas da xestión municipal. Sobre todo, trouxo ideas ou cuestións que creo que viñeron para quedarse, propuxo novas reflexións que están dando lugar a políticas hoxe, penso en particular, por exemplo, na mobilidade, pero suxeriu tamén no ámbito incluso da participación, da transparencia, da defensa dos servicios públicos, todo isto ademais acrecentado logo cando sucede a pandemia e vemos que sin ese sector público ou sin esa necesidade do público non facemos nada en caso de emerxencia, e claro que hai que aplicarse o conto a, digamos, a vida normal, e que creo que, bueno, que é un crecemento de políticas que eu creo que a outras escalas viñamos aplicando noutros lugares. Entón, bueno, creo que aí foi moi positivo, porque permitiu que xeracións enteiras que quedaran fora da política activa, sobre todo para entendernos da política do bipartidismo, ¿no? Falando dunha maneira así moi reduccionista tamén, porque sempre diremos que ten as súas excepcións, todo isto que estou dicindo, pero creo que hubo un cambio de paradigma e que nunca nada volverá a ser igual, ou non debería, por moitas tentativas que se fagan de regresión, e que creo que debe aumentar esa idea de democracia interna, eses mecanismos de transparencia, unha nova idea, pois, por exemplo, agora falamos moito de acceso á vivenda, non? Que foi eu creo que un dos puntos febles das políticas españolas e galegas históricas, unha nova idea tamén de entender a relación coa sociedade, non? Que eu creo que no bipartidismo sempre foi máis paternalista, non? Esa idea de que eu sei o que ti queres, non? E entón o fago desde a administración. Eu creo que nós, unhas veces máis timidamente, outras veces dunha maneira máis decidida, procuramos outro tipo de relación. E todo isto, bueno, relacionado co que comentas, non? De como xurde a Marea, por que xurde, e eu creo que xurde de unha maneira distinta a outras cidades, porque aquí, digamos, esa parte cidadá tiña máis presencia que a dos partidos, e iso permitiu que se dese lugar a un movimento pois máis de carácter máis independente ou máis rabiosamente independente incluso, e no que esa parte do movimento cidadá tiña moita presenza, non? E bueno, e o resto é unha historia máis contada seguramente desde a institución. Depois chegamos de repente un rapaz, non, que lle encanta a cultura, lle encanta o cine, lle encanta a música, de repente pois poñen nas súas más, non, unha concellería da cultura, sí, da cultura desta cidade. Eso para ti ten que ser a bomba, non? Sí, seguramente, si o analizo no momento que sucede, claro, é como a ilusión da tua vida, claro, consumada, non? Nun sentido tamén de, non de maneira arrogante, non, pero sí de ter a posibilidade de xestionar algo que unido ao deporte prácticamente eran os vectores, digamos, non, de as grandes aficiones e tamén cuestións que as que máis lle tiñas botado o ollo na túa vida. Entón, claro, é un auténtico reto. Sí que creo que nos viñamos, sobre todo no ámbito cultural, máis que no deportivo, con moitas ideas, moitos proxectos, que de feito logo o tratar de desenvolverse na concreción, digamos, na parte práctica, houve máis problemas, pois, por falta de recursos humanos ás veces para leválos a cabo, por a estreitura ou as limitacións da administración, por moitas razóns, non? O caso é que, bueno, moitos si se levaron a cabo, eu de algúns si que quedei así máis ou menos satisfeito, e outros non. Quero dicir, eu aí sí que creo que hai, eu me considero unha persoa autocrítica e exixente, e creo que, bueno, esta é unha ocasión, de feito, non? Cando un volve ou trata de volver á política activa, xustamente quere aportar tamén cousas que non pudo consumar noutros momentos, non? Outro tipo de relación a veces, ou de interacción coa cidadanía, residencias artísticas, outro tipo de procesos, non? No cultural, acabas impregnado tamén da experiencia deportiva de outro modo. Evidentemente, o que eu sabía do deporte nun sentido práctico en 2015 e o que sei agora é absolutamente diferente, porque puden atoparme, encontrarme con todo o sector e coñecelo dunha maneira máis profunda, chegando a coñecer deportes dos que, bueno, sabía moi pouco, pois con, non, ao detalle casi. Sí. Entón, bueno, foi a verdade que unha experiencia reveladora, única,
moi exixente. Eu recoñezo que son unha persoa nese sentido estajanovista, resistente, e me considero traballador e casi obsesivo no sentido de meterte nas cousas, e eu cheguei a ter 15 reunións diarias, 15, 16 reunións diarias no Concello. Sí que tiña un interese porque, bueno, todo o mundo pudiera ser atendido, tratar de dar resposta, non, ás distintas demandas que había, non, ou necesidades por parte da xente, pero recoñezo que moitas veces todo isto queda insuficiente e que ás veces non chegabas a todo e que moitas cousas que viñamos a hacer non puderon e outras sí. Entón, pero o caso é que era tal como plantexas, era un reto fascinante, non? E para min foi, seguramente nese terreno da xestión e non tanto da creación o gran traballo da miña vida, claro. Claro, por eso estamos aquí a falar hoxe e tal, e para estas novas eleccións, non? Tedes vencellas da Marea. Por que pensas que formar por Coruña, unidos agora, non? Desvencellarse totalmente da Marea, que pasou aí en Sande? Por que decide tomar un proxecto total distinto? E se ti pensas que isto pode axudar máis a parte da unión da esquerda ou pode provocar, pois perder votos? Sabes que hai que chegar a un 6%, non? Para Piñeiro Concelleiro. Sí, un 5%, sí. 5%. Primeiro, por que Sande decide desvincularse do que é a Marea, do seu proxecto que ti, como dices, estabas no inicio? E segundo, se pensas que isto non pode debilitar máis a esa parte, non, da, chamemos, a Marea, por Coruña, das mareas, da parte da cidadá, porque nalgúna parte a mensaxe é un pouco a mesma, non, dos dous, non? Pero sí que hai algo que os separa, eso está claro. Sí, moi boa pregunta nese sentido. Hai unha cronoloxía como moi precisa para min. Eu xa non me presento ás eleccións de 2019, teño unha breve experiencia como senador en Madrid, elexido por En Marea, como independente, digamos, como candidato tamén de consenso nese momento, pero eu xa en xaneiro de 2019 xa anuncio que non me presento ás eleccións de maio. Creo que o mandato 2019-2023 da Marea na oposición, o igual que pasa tamén co propio mandato que exerce o Bloque, é o que axuda a que esta etapa tamén non sexa precisamente memorable. Creo que o goberno, así como o goberno non desenvolve un proxecto claro, a oposición progresista tampouco presiona o suficiente para que isto se desenvolva. Hai verdade que hai un montón de incumprimentos, non? Que tanto a Marea como o Bloque alcanzan acordos en diferentes momentos e en boa medida isto non se cumpre, pero o caso que eu quedo bastante decepcionado desta etapa 2019-2023. No verán de 2021, verán de 2021, hai un alonxamento xa da propia Marea, porque 35 persoas presentamos un escrito no que, pedimos unha maior pluralidade, un cambio de rumbo, e o que eu sigo moi atento, aínda así, a toda a política municipal, e teño un trato cordial cos compañeiros e demais, pero no momento que a min se me fai a proposta, non, da xente que o se conforma por Coruña, tanto, digamos, Podemos como Esquerda Unida, como Cidadanía máis de carácter independente, o que percibo con preocupación é que tanto Podemos como Esquerda Unida contactan coa Marea Atlántica e que, sin embargo, non hai unha resposta, non? Simplemente para unha petición de falar con vistas ás eleccións municipais. Isto sucede no outono, en setembro en concreto de 2022. Entón, claro, eu vexo con sorpresa como incluso se constitúe en xaneiro unha comisión negociadora, non, formada por xente tamén independente que fala coas forzas políticas, coas tres forzas políticas, e ve que tanto Esquerda Unida como Podemos sí que buscan unha candidatura a unidade e que a Marea Atlántica responde un non, pero non dito dunha maneira clara. E entón, claro, cando se plantexa todo isto, eu penso que efectivamente na cidade ten que haber unha candidatura a unidade, que hai que pelexar como sexa para que exista, pero que evidentemente unha das partes non quere, pero que ninguén pode quedarse co monopolio da esquerda, non, nunha cidade, nin moito menos pensar que dous partidos que gobernan no goberno central, como son a Esquerda Unida ou Podemos,
non van presentarse na cidade da Coruña, non? Máxime que non teñen un respaldo dun movimento cidadá tamén que os acompaña. Entón, bueno, a min realmente toda esta suma de ingredientes e de cuestións que suceden me determinan tamén por responsabilidade a tomar unha decisión, non? E a decisión é pensar que por Coruña, tendo en conta que as forzas da esquerda na etapa 2019-2023 están en certo declive, pois pensar que pode xurdir algo novo, ilusionante, que ten que ver ademais co que está sucedendo tamén en Madrid, con Sumar, non? E con Yolanda Díaz, a única proposta así ilusionante polo lado esquerdo, digamos, e que desa maneira, polo tanto, digamos que nós podemos aportar algo novidoso, non? Que non só non desmovilice nin conduza ao abstencionismo, sino que incluso poda recoller de algún modo os digamos, o voto que se vai perdendo, non? Desde a propia Marea Atlántica, ou un voto que creo que en moitos casos iba a recoller directamente o bloque sin esforzo, pero sin convicción, non? Un voto, para entendernos, non nacionalista. Entón creo que, bueno, que era unha cuestión de responsabilidade, de valentía, e que o dis moi ben, seguramente as diferencias de contido non son aparentemente moitas, pero para min o como importa. Entón, as diferencias de actitude sí son importantes. Creo que a frescura, a posibilidade de reilusionar, a idea dunha actitude determinada, máis próxima a xente, de lanzar as cousas e de achegarse á realidade con unha actitude, ademais, como creo que espera a xente de nós, audaz, valiente, decidida, pero tamén sensata, sí que pode ser determinante e diferente nese sentido. Entón, eu creo que con todo o respeto, eu creo que hai proxectos que están máis amortizados, non? Ou que deberían xuntarse a outros. E aí podía buscarse diversos nomes comuns, ou eu non tiña ningún afán, francamente, Jesús, de ser candidato, e me dá igual quen o sexa, sabes? Quero dicir, se é froito dun acordo común, non? Pero creo que hai que traballar esa unidade e xusto todos os que temos un pouco esa idea na cabeza, non? Mais relacionada co que poderíamos decir hoxe de Sumar, pois debemos traballar nesa dirección. Entón, bueno, creo que aí hai equivocacións, hai incomunicacións, pero que hai que superalas, non? E que creo que nós, en positivo e de maneira constructiva, temos que construir este novo proxecto que, evidentemente, ten os brazos abertos para todo o mundo. Pois me creo que quedou bastante claro a pregunta, porque eu sí que tiña esa dúbida e creo que moita xente tamén a pode ter na calle, sabe, na rúa. Sí, eu o percibo tamén, cada vez menos, pero que nos vamos explicando o noso proxecto, bueno, con todos os detalles que se requiran e vamos un pouco escenificando dunha maneira, eu creo que auténtica, natural, ademais, non? O que pode ser, non? Unha forza progresista que reúna ese movimento cidadá, máis confluencia de partidos hoxe, pero claro, eu creo que hai que replantear que o que era en 2015 a Marea Atlántica pois non é a Marea Atlántica de hoxe, e ao mesmo tempo que o máis normal teria sido eso, que houbera unha unidade real e explorar esa posibilidade. Non habendo, eu creo que non toca xa lamentarse, sino que toca tirar para adiante, e creo que, vamos, que o proxecto que se ofrece nese sentido é absolutamente valiente, audaz, decidido, e que ven coa idea, ademais, sanamente ambiciosa de gobernar, de ser relevantes e de ter decisión no mandato que toca ahora, 2023-2027. Bueno, estamos chegando ao final e volvemos ás últimas preguntiñas, pero volvemos un pouco á parte máis persoal de Sande, que sempre lle pregunta a todos, nese momento no que Sande necesita pois pensar, non? Neses momentos nos que necesita reflexionar, cal é para ti desta cidade, cal é o teu lugar pois místico, realmente onde che gusta ir para alonxarte un pouco desas dúbidas, ou cando tuviche que pensar se entrar dentro de por Coruña, fundala, refundala ou deixar a propia Marea? Cales son esos lugares para ti da cidade? Se non hai se hai varios, pois varios que para ti son diferentes. Sí, sin querer volvo ao inicio. Seguramente a miña forma de pensar é en movimento, non? Por esa sorte de enerxía, de hiperactividade que tamén me distingue. Entón, moitas desas decisións ou esos pensamentos, claro, están tomados en paseos pola cidade. Eu me considero unha persoa camiñante, non? Que vai dun lado para outro,
A miña nai vive nun extremo contrario da cidade, me achego á súa casa. Tamén hai, efectivamente, como dis, rincóns, está a Plaza de Azcárraga, está, bueno, algunhas zonas verdes, as poucas que hai da cidade tamén, pero eso que comentas me vexo máis en movimento, tomando a veces esas decisións, pensando mentres camiño, non? Ou falando coa xente máis próxima e querida a veces tamén, non? Para xusto tomar esas decisións que neste caso ademais veñen despois dun período francamente doloroso, non? Dicía antes que faleceu o meu pai, faleceu a miña sogra, faleceu un amigo, foi un outono complicado, inesperado, pues non eran todas mortes predecibles, por decirlo de algún modo, e entón todo iso, bueno, provocou unha situación, pues bueno, na que tes seguramente as emocións máis a flor de pel. Eso creo que ás veces tamén é bo no sentido de que podemos homenaxear aos nosos, saber o que queremos tamén para o futuro da que tamén foi a cidade do meu pai, da miña sogra, a cidade na que se afincou o amigo que morreu, aínda que non era daqui. Entón, bueno, creo que todo iso pues, tamén te fai, curiosamente, desarrolla unha maior seguridade nas propias decisións. Creo que eso foi o resultado tamén desa época. O sea que realmente tivo tamén pues, unhas connotacións persoais, non? Esa cousa efímera da vida, non? De ver que os seres próximos e queridos desaparecen, pues tamén te fai dicir, oye, hai que tomar cartas no asunto, non? Aquí hai unha serie de cuestións importantes e creo que hai que ser responsables e atreverse, non? Xa que ben dada esta proposta, non? E seguramente sería algo que non tería saído de mí mesmo iso, non? Pero o feito de que as forzas políticas e outra xente se achegasen e o feito de que seguramente de que a miña situación era tamén esa, non? Persoalmente e na que de repente pues, descubres máis a esencia das cousas axudou a todo iso. E despois, xa a última, bueno, dúas preguntas máis e finalizamos a charla. Se nos me tens que recomendar algún sitio para comer, algún sitio para cear desta cidade, non me fagas de político, que non con todos non se pode quedar ben, e iso non sabes ti. Razón. Porque algún xa non me contestou, porque xa pensa que tal. No, te vou a recomendar. Se alguén nos escoita, pois algún sitio que vayas ca familia, cos colegas, que che guste e tal. Sí, te vou recomendar, aínda que non vou todas as veces que me gustaría, ali en Historiador Bedía, a rúa que vai dar ao Parque de Santa Margarita, non? Polo Pazo da Ópera, está la Greca, ou las Grecas, sí. Eu conocín ahora xa non é das mesmas. No, pero cociñan moi ben e é un sitio moi agradable. Naquel momento, eu fui fai 20 anos ou así, Pois... O levaba unha señora, creo que traspasaron. Lembro, traspasou, eu estive nas dúas épocas. Coñezo a Greca. Non é moi coñecido, daquela non era moito, igual é máis, non sei. E se me ocurre, sí, de repente, que sí que é un restaurante que a xente pode levar sorpresa e ademais por, bueno, precios máis ou menos asequibles. Recórdome daquela época tiña un cartel de Fanta, antigo, non sei se o sigo tendo, pero aquela me chamaba, eu vía daquela e recordo perfectamente ir a ese lugar. E despois, por última pregunta, preguntei a todos os candidatos e depois a Inés cambiei a pregunta. E ti que pensas que durante estes 4 anos se fixo co que estás de acordo dentro do partido, do Concello, o que fixo o Partido Socialista? Que pensas que é o que máis se aproxima as cousas que ti queres, non? Creo que houve algúns logros derivados de administracións externas, como conseguir a sede de AESIA, por exemplo, non? Que é algo do que agora se está alardeando bastante. Creo que foi así, bueno, non me gusta empregar a palabra, pero quizás algo máis accidental do que debería, pero bueno, que creo que sí que creo que finalmente vai ser un logro para a cidade, porque se abren novos camiños, non? Nunha disciplina máis fascinante como é a inteligencia artificial, e que iso debe ser acollido pola cidade, ademais ter unha correspondencia, non? E aí está o proxecto da cidade das TIC que debe mirar, pero para alguén que ven da filoloxía como ti, non pensas que esa vai deixar de que os rapaces dentro de 20 anos perdemos a creatividade? Bueno, esa vai ser a nosa pelexa, non? Quero dicir, todos os inventos da historia da humanidade
representan unha sorte de pulso entre as inercias a veces de comportamento que temos ou deixarnos levar e convertirnos en pasivos ou ben conducir a certa actividade, non? As cousas sempre dependen desa dicotomía entre o uso e o abuso, por decirlo de algún modo, das cousas. E non che dá medo que, por sí. exemplo, eu estou lendo, é inquietante. Estou lendo un libro e digo, quero ver a serie deste libro, e automáticamente, por inteligencia artificial, se fagase eso din que está aí. Sí, e que de alguma maneira haxa non tanto cousas como simulacións de cousas, evidentemente, pero temos que asumir ese camiño inquietante e tratar de vencelo nesa parte que non responda a unha eliminación da creatividade humana. Ten que ser legislado, non? Sí, ten que ser legislado, controlado, que tampouco sí, legislado, controlado e sempre cunha ramificación en primeiro plano ética. Entón, aí creo que, bueno, toca. Pero, desde logo, é un dos retos. Sabes de que me lembrou deso? Sí. A película Yo Robot. Sí. Que había que legislar o que facía a inteligencia artificial. E podía ser penada. Os propios robots. Porque tiñen... Entonces, cando o tema de inteligencia artificial venme esa película a cabeza. Sí, é unha boa referencia. Eu creo que aí, bueno, en realidade o guste ou non o cine e a literatura de ciencia ficción responde ás grandes preguntas existenciais, como unha hipótese de onde pode ir a humanidade, por decirlo de algún modo. E nese sentido é como unha mostra da creatividade humana que, ademais, casi sempre se ve cumplida, non? Nas distintas épocas. Pero ti que eres guionista? Sí. Ti non pensas que os guionistas moitas veces sodes como oráculo de Delfos da sociedade do futuro? Por exemplo, Blade Runner. Que se podía imaginar que cousas que ocurrían en Blade Runner iban a ocurrir realmente... Claro. Escribe un guionista, iso. Sí. Eu creo que justamente... Me parece máxico o que pensa a xente. Sí. Black Mirror, a serie. Hai cousas que se escribiron xa fai anos desa serie. Pero por eso eu creo que a creatividade humana, aínda que haxa un desarrollo da inteligencia artificial, sempre vai ir por diante. A cuestión é unha cuestión tamén de minorías e de maiorías, non? De que non se involucre o ser humano nunha pasividade ou nunha deixación, non? De funcións, de alguma maneira. E aí entran os mecanismos das administracións, claro, como decías ti, para regular, controlar e facer ética aos posibles usos, non? Que poida ter iso. Ese creo que é un logro deste mandato. Creo que hai outros logros no ámbito da mobilidade e do urbanismo, da vivenda, pero que teñen máis que ver seguramente con continuismo de logros anteriores, tamén o considero. Creo que é unha etapa non que non se tomaron grandes decisións ou se postergaron grandes decisións sobre a cidade, e logo creo que hai seguramente ámbitos a veces máis pequenos, pois algunhas dependencias dos servicios sociais, algunhas cuestións de medio ambiente, ou algunhas cuestións xa máis relacionadas coa facenda ou con outros ámbitos así máis administrativos nos que sí que creo que houve algúns avances. Despois, en xeral, creo que foi sinceramente, e estou falando dunha maneira obxectiva, un goberno sin un proxecto claro, un goberno que desaproveitou a pandemia para poder planificar de outra maneira e un goberno que cometeu un erro tremendo que é enfrontarse internamente e escenificalo públicamente. Pois, bueno, xa chegamos ao final. Moitísimas gracias. Gracias a ti por invitarme aquí a sede do partido que non a coñecía, que teñades moita sorte nas estas eleccións do 28 de maio. Espero que esta charla do Xerión valera para coñecer mellor a José Manuel Sanda, aquella persoa que non as coñeceran. E nada, moitísimas gracias a todos, porque xa nos despedimos. E, bueno, a seguinte charla xa farei pública, non ten nada que ver ca política, a faremos o 26 de maio, anunciarei care o lugar, pero, bueno, creo que non deixará a nadie, pois, ten bastantes curiosidades, será unha charla que dure máis do normal, porque creo que o personaxe o protagonista require tempo. E nada, José Manuel, moitísimas gracias. Gracias a ti, a verdade é que foi un momento casi de regreso a reminiscencias de toda a miña vida, e tamén, que creo que eso axuda moitísimo,
de relacionar períodos da miña vida coa actualidade e comprender mellor, porque non decilo, a toma de decisións e como é un, non? Así que só por esta sesión de psicoanálisis gratuita te dou as gracias de verdade, Jesús, porque máis, bueno, non é o habitual, como comprenderás, en pre-campaña ou en campaña, non? Que hai outro tipo de tensións e se agradece esta visión da política máis sosegada e máis apegada á realidade, claro. Pois nada, moitas grazas a todos e hasta